Boas a todos. Vou recitar este poema no día da Rosalía. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me eu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei. Prados, ríos, arboredas, pinares que movo o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento. Muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas timbradoras da igrexiña do lugar. Amoriñas das silveiras, que eu lle daba o meu amor, camiñiño santo millo, adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixa a casa onde nacín, deixo a aldea que conoso, por un mundo que non vin. Deixo amigos por extraños, deixa a veiga polo mar, deixo, en fin, canto ben quero, quen pudera non o deixar. Mais son pobre e mal pecado, a miña terra non é miña, que hasta lle dan de prestado á beira porque camiña o que naceu desdichado. Teñamos, pois, que deixar, hortiña que tanto amei, fogueiriña do meu lar, arboriños que plantei, fontiña do cabañar. Adiós, adiós que me vou, erviñas do campo santo, donde meu pai se enterrou, erviñas que biquei tanto, terriña que vos criou. Adiós Virxen da Asunción, branca como un serafín, lévovos no corazón. Pedidelle a Dios por min, miña Virxe da Asunción. Xa se oen lonxe, moi lonxe, as campanas do pomar. Para min, ai, coitadiño, nunca máis van a tocar. Xa se oen lonxe, máis lonxe, cada badalada é un dolor. Voume soio, sin arrimo, miña terra, adiós, adiós. Adiós tamén, queridinha, adiós por sempre, quizais. Dígoche este adiós chorando, desde a beiriña do mar. Non me olvides, queridinha, si morro de soidás. Tantas leguas mar adentro, miña caixiña, meu lar. Gracias.